Estás vendo ben? É imposible que leves un minuto. Pero reunímonos hoxe no IES Félix Muriel de Rianxo para celebrar esta festa colectiva que son as Letras Galegas 2024. Queremos, desta maneira, honrar a figura de Luísa Villalta, unha lectura continuada da nosa comunidade educativa, porque está na nosa vontade que a súa obra perdure en nós hoxe e por sempre. Comezan aquí as súas palabras. As chaves do tempo, Luísa Villalta. Silencio me chaman porque neste tempo en que vivo non se me escoita. Mentres as miñas compañeiras pasan todo o día no castelo ocupadas en millente obrigacións relacionadas co estudo de inutilidades e tamén coas anguiras do viver diario, como son a alimentación, o vestir, o cultivo da horta e o comercio coas aldeas e castelos próximos, eu querería contar cousas que os meus ollos ven, os meus sentidos senten e a miña memoria lembra. E quería contalo, con toda a intención. Pensamos que estando comigo nada lles importa. O que eu quero dicir ou poñer por escrito, senón os que nen. Sequer son carne aínda nos ventres das súas nais, aos que están por vir, se o final do mundo non chega antes. E non vou narrar todo isto para os nobres señores nen os reis ocupados en manter os seus homes en pé de guerra, nen para as doncelas que, en lugar de prestar atención a cada unha das palabras escritas nas páxinas dun libro, suspiran, moitas veces de aborrecemento. Fican adormecidas e non despertan até que aparece na alcoba o príncipe ou cabaleiro namorado, para así soñaren con un príncipe ou cabaleiro que nunca será quen de amalas, pois tan perfeito ten de ser o seu amor, que só pode dirixirse á máis perfeita das mulleres, esa que, ou ben non existe, ou ben é como as demais. Destes os suspiros, máis que de amor por un príncipe ou aborrecemento do libro, acaban sempre por ser de amor ou aborrecemento cada unha de si mesma, que é o peor que lles pode pasar, preludio do que acabará pasando cando gordas e cansadas de ter fillos se lembren do pouco consistente que é a ilusión da felicidade. Mais non vou determe nelas, a pesar de que, por lógica, é a elas a quen debo dirixirme, pois son as únicas moradoras dos castelos que teñen a oportunidade de ler unha e outra vez os escasos libros que a nosa educación confía, os escasos libros que poden ser lidos por alguén, toda vez que os garden os señores nos seus estudios. Alí fican empoeirados á espera, como estamos nós mesmas, de que os seus donos volvan da cacería, da guerra ou das esmorgas e ramiscas polos campos de arredor. Tampouco me vou deter para dirixirme a estes últimos, senón, polo contrario, comezarei de inmediato. Para quen aínda non me ve, para quen aínda non me ouve, este é o meu relato.
No tempo en que había reis na Galiza, houbo un que tivo fama de nobre, xusto e de bon corazón. Durante o seu reinado nada faltou ás xentes, nen o millo, nen o peixe, nen o gado. As vilas eran pequenas, pero todas elas ben diferentes. Se en Carral había pan, en Cambre queixos e leite, en Muros de Vigo peixe a manchea, en Santiago artesáns cando se quiser, e na Coruña comerciantes que vendían e compraban, ademais de facer beneficiosos tratos cos outros países de Alemar. Este rei chamouse Arturo, en honra de outro que dis que fora seu parente antergo. Pois que se saiba, este rei tivo 2 fillos, don Afonso e don Pedro, criados severamente, porén sen descuidos das máis nobres artes como son a música e as cantigas. Nas caxiñas destacaron como moi bons tanxedores da panfona, tiorba e lira, que os instrumentos de sopra. Según dicían os manuais, non conviñan real pola deformidade co esforzo puñan no xesto de tan nobres faces. Pero a felicidade, como se sabe, é o ben máis cobizado e non faltaban, por tanto, inimigos que, do outro lado da fronteira, ameazasen constantemente a paz daquel reino. Os tempos de guerra dicimaban o cada vez máis enfraquecido exército, que tiña de ser sempre alerta mesmo durante as curtas treguas e tratados temporais cos reis veciños. Como os fillos eran 2 e este rei só quería o mellor para o seu pobo, pensou como resolver o problema da sucesión antes de que ocorrese calquer desgraza. Non parecía ben a don Arturo a lei pola que o herdeiro fose o primoxénito vivo, como facían noutros lugares, pois podía darse o caso de que o primoxénito fose máis contrario aos intereses do reino que o segundo, ou ben preferise unha vida máis descansada e libre de preocupacións. Tras moito matinar, decidiu observar atentamente a conduta dos meninos reais durante as actividades dedicadas á súa educación, que xa, se ben os dous eran mercentes da sucesión, sempre habería un pronto de diferencia que fixese preferir antes que outro. Preferir un antes que outro, no caso de que os dous non sobrevivesen, pero facendo de tal xeito que outro tivese acceso ao poder se o preferido morría. Con esta preocupación levantouse un día o rei sen tomar postre, nen licor e deitouse a descansar nun bambán, que para cando lle remoía a úlcera, mandara pendurar baixo un empapado de rosas. E alí ficou dormido. Hai quen di que foi en soños, outros, en cambio, di que non hai quen durma, coa úlcera a roer os entrefollos. O caso é que desde o bambán o rei puido ver claramente como de entre as rosas aparecía un outro rei, o don Arturo I, que lle fixo xestos e lle falou de que non debía preocuparse e que lle obrase como lle ía dicer. A solución estaba en que fixese 2 chaves do reino, algunha de ouro e unha réplica de ferro. Segundo o comportamento dos infantes, deberían mirar ben a quen lle daba unha e a quen lle daba a outra, pois coas dúas se podía abrir a porta do reino, pero só coa de ouro viría a fortuna, en canto que a de ferro abriría a porta a todo canto ladrón, estafador e pendencieiro houber, traendo a ruína ás xentes, o debilitamento da coroa e un forte vento que ía derrumbando un a un os castelos, arrincando as árbores dos bosques, invadindo e saqueando as vilas, que até entón eran prósperas e felices. Acordou o rei, se é que ficara dormido, con maior preocupación da que trouxera ao deitar senón bambán e ficou o resto da tarde a pensar, chamando no seu pensamento ao seu máis fiel confidente, o sabio Merlín, que vivía no alto do mundo e o único lugar desde onde, dicían, se podía avistar o tempo todo sen antes nen despois. Ao día seguinte, ben cedo, mandou chamar e reunir aos conselleiros quen, alarmados, se foron colocando ás presas, segundo o costume dos ritos antigos e aínda se pode apreciar nas esculturas das igrexas, formando un só arco e a ambos os 2 lados do tronco e cando os tivo a todos diante, contoulles o caso deste xeito: como pudestes ver, onte nos tivemos.
que levantarnos da mesa non ben comidos e sen tomar postre nen licor, por causa da preocupación que nos proporciona o asunto da sucesión. Vós, meus conselleiros e educadores dos meus fillos, non facedes máis que louvar a cada un deles por separado e por iso nós non terminamos de decidirnos. Porén, cando estábamos no bambán, o propio rei don Arturo, o noso antergo predecesor, iluminou a nosa razón e pronunciou un mandato. Ordeounos facer 2 chaves do reino, unha de ouro e outra de ferro, e repartilas segundo o noso criterio a cada un dos nosos fillos. Os conselleiros, mirándose os uns aos outros, non paraban de felicitarse por ter, dun xeito tan sinxelo, resolto o problema. O rei pediu silencio e continuou: "Esta, que pode parecer unha solución meritoria, ten o seu revés. Se o sucesor é o da chave de ouro, non hai nada que temer. O reino prosperará e a felicidade durará moitos e moitos anos. Polo contrario, se o sucesor é o da chave de ferro, con esa mesma chave abrirá a porta a todo canto ladrón, estafador e peniteiro, traendo ruína a xentes. O debilitamento da